A Praza das Américas rexistra a diario un denso volume de tráfico, así como de peóns, debido á súa estratégica ubicación como conexión entre San Lázaro e o casco histórico. Daí a necesidade de reordenar a circulación e o espazo de estacionamento, dotando a zona de maior seguridade viaria. Un investimento que vai a supoñer pois en torno aos 82.000 euros de inversión nunha zona onde é necesario reorganizar o estacionamento, reorganizar o tráfico e ao mesmo tempo mellorar o aspecto paisaxístico dese conxunto. Trátase dunha actuación no entorno de San Lázaro, na Praza das Américas, que busca, pois de algún xeito, mellorar o tránsito dos peatóns, tamén reordenar o estacionamento dos vehículos e ao mesmo tempo mellorar as condicións de seguridade viaria, conseguindo tamén unha serie de melloras estéticas nese conxunto. A través da asinatura deste convenio, a Consellería achegará 82.000 euros para a execución das obras que se licitarán ao longo do mes de marzo. Paralelamente, Medio Ambiente traballa tamén noutro proxecto en Noia para mellorar a contorna do río Traba coa construción dunha senda fluvial. E non é a única que se vai a desenvolver ao longo deste ano, no 2019, no Concello de Noia, porque, tal e como avanzaba, tamén hai outra de carácter medioambiental, que é unha senda o carón do río, que vai a permitir pois unha opción máis dentro das moitas que ten o Concello de Noia para incentivar o turismo, pero tamén para pois unhas sendas de calidade para uso e disfrute dos veciños e as veciñas de Noia. A tramitación deste proxecto aínda non está tan avanzada como de San Lázaro, pero dende a Consellería estiman que as obras poderían estar en marcha durante o verán.